sabiendo que as pereixas, entre un dos seus beneficios para a nosa saúde, está que son afrodisíacas. Será que vendo vostedes que a natalidade estaba tan baixa, se dixeron, convoquemos a esta festa para que comendo cereixas e promovendo a plantación de cerdeiras, nun mes anos vexamos como se incrementa a natalidade? Xa que sen nenos, o noso posto corre peligro, o colexo, o povo, a parroquia. Polo tanto, cuidado coas cereixas, que hai unha idade para todo. Iso sí, que os mozos e as mozas coman cereixas, se empachen delas, xa que de ser certos seus efectos, eu sería o primeiro beneficiado. Así que... Así que, a vós e a vós, as cereixas aos netos e netas, e alguna para os seus fillos, se aínda non están... Deixémolo aí. Ademais, con cereixas e aceite, miúda combinación, se un é afrodisíaco, o outro non che digo nada. O aceite, ademais de condimentar os alimentos, tamén é moi bo para a pel, e a conseguinte masaxe, co cal atopamos dous produtos boísimos para que o concello recupere a natalidade, e con iso a vitalidade, porque a savia nova empurra e alenta moito máis. E aínda nos falta outro produto importante, o viño, e así, cereixas máis aceite e unha copiña de viño de máis, uff. E como di a tradición popular, os nenos son a alegría da casa. Non só, senón tamén do povo, a do señor alcalde, os profesores e, como non, a do cura. Agora podemos entender un pouco o porqué da festa. Así que, amigos e amigas, todos coman cereixas dos povos deste concello. Nenos e nenas, mozos e mozas e adultos, aínda que estes últimos con moderación, porque a certa idade hai cousas que non se pode xogar con eles. En canto ao aceite e aos seus beneficios para o noso organismo, está a hidratación da nosa pel. A todos nos fará ben, e se vai acompañado dunhas boas fregas, que mellor, que mellor. Amigos, gocen das maravillas que temos. Pregoemos por todos lados os beneficios da cereixa, do aceite, do viño, dos licores e do todo o que a nosa terra produce e nos regale. A miña experiencia neste povo fálame do beneficioso que é vivir aquí. De momento, as cereixas non me fixeron dano nin estimularon demasiado o aspecto afrodisíaco. O aceite séntame moi ben, pero o mellor de todo é o cariño que todos me tributan e o respeto. Que importante sentirse querido, valorado. Eu podolles decir que son moi afortunado por poder vivir e gozar non só das maravillas da creación, senón tamén de todos vostedes. Todos os amigos... Todos os amigos que me veñen a visitar me din: vives nun sitio... Cando escribiu o seu coñecedísimo relato "Que me queres, amor?", que comeza deste xeito: soño coa primeira cereixa do verán, doulla e ela leva a boca, mírame con ollos cálidos de pecado mentras fai súa a carne, de repente bícame e devólveme coa lingua, e eu que marcho tocado para sempre, o oso da cereixa todo o día rolando no teclado dos dentes como unha nota musical. Don Álvaro Cunqueiro, que o 22 de decembro cumprirá 100 anos, di da cerdeira: a cerdeira, árbore da familia das rosaceae e irmadas amendoeiras, cumados pexegueiros e meixeiras, arboriña de orixe incerta. Segundo don Álvaro, dixo que atroixo o general Lúculo a Roma, dende a localidade de Querasós, de aí ven o seu nome latino, Terasus, situada na costa do Mar Negro,
espallándose de contado por todo o imperio e atopando en Galicia terras que lle foron moi ben. Don Álvaro reivindicou o noso país como de froita abundante e é verdade xa que entre nós atopamos mazás, pavías, peras, claudias, conchos, ameixas e un largo etcétera. Podemos decir que a cerdeira en Galicia é tan bella como a lingua nosa, razón pola que podemos considerala como un dos sinais da nosa identidade. Segundo isto, podemos decir que os galegos e as galegas levamos máis dun milleiro de anos papando cereixas. Emulando a Manuel Rivas, somos comedores de cereixas e debecemos por elas todo o ano porque, como as sardiñas da Ardora, anuncian a chegada do verán. Aquí en San Clodio, en todo o concello, comemos toda caste de cereixas, de corazón de palomo, que cada ano intentan por no noso padal algunha variedade nova que, co cuidado e adaptación á nosa terra, con todo o seu cariño, atopámonos cun sabor exquisito. Así, cada ano gostamos das cereixas e dos seus beneficios para a saúde persoal e tamén do concello, xa que pouco a pouco parece que nestes últimos 10 anos a natalidade aumentou. Confiamos tamén que todas as oliveiras plantadas nestes últimos anos pronto dean os seus froitos e todos poidamos estar ben aliñados. E temendo ser pesado, non polo meu peso, senón polo aburrimento do pregón, remato cunha serie de ditos da Ribeira Sacra recollidos no libro Cantigas, ditos e alcumes da Ribeira Sacra da Asociación Xuvenil Os Estraloxos de Pantón. O que a cerdeira non sobe, malas cereixas come. Cereixas e mentiras, unhas das outras tiran. Cereixas e mailas favas, collense poucas e veñen apresadas. Unha cereixa trae consigo unha dúcia. Cando as cereixas maduran, é tempo de ceitura. Amigos e amigas, gostemos das cereixas, do aceite, do viño, dos licores e de todos e cada un dos produtos desta terra. Pero, sobre todo, disfrutemos da amizade e a alegría e que as cereixas e o aceite dean os froitos esperados. Boa festa, grazas a todos e a todas.